Vigo, luns 8 de maio do ano 2000. A cidade esperta cunha rutina que semella normal, pero ás 7:45 da mañá todo cambia na carretera provincial. Un furgón blindado de Prosegur avanza cara a Pontevedra. Leva fondos destinados ao Banco de España e percorre unha ruta que xa fora observada durante semanas. Nun instante, a rúa queda partida por unha explosión. Hai fume, cristais, e unha confusión que deixa sen resposta ás persoas que pasan ou viven preto. Os atacantes colocaran cargas explosivas para deter o vehículo. Un dos artefactos non chega a estoupar e outros non paran o furgón no punto exacto previsto. O plan, preparado con frialdade, empezaba a saír mal desde o primeiro minuto. Mais o erro non evitou a violencia, senón que a fixo aínda máis caótica. Tras a detonación, os asaltantes abren fogo contra o blindado. A resposta dos vixilantes converte a zona nun tiroteo intenso, a plena luz da mañá. Naquel furgón viaxaban 3 homes, Gonzalo, Jesús e Manuel. Eran traballadores de seguridade, e aquel día quedaron atrapados nun ataque planificado por unha organización terrorista. Gonzalo e Jesús morreron polos disparos recibidos. Manuel resultou ferido, pero conseguiu resistir desde a parte traseira do vehículo e ferir a un dos atacantes. A policía toparía despois numerosos casquiños, restos de explosivos e sinais dunha fuxida precipitada. Tamén apareceron indicios de sangue nun coche abandonado. O obxectivo era roubar unha cantidade enorme de diñeiro, arredor de 390 millóns de pesetas, pero o comando non logrou facerse co botín. Segundo as crónicas, o único que puideron levar foron unhas poucas sacas con moedas. O resto quedou no lugar, mesturado coa desorde da explosión e os disparos. Días máis tarde, o Grapo reivindicou a acción. Para a cidade, aquela reivindicación confirmou que non se trataba dun roubo común, senón dun atentado con finalidade terrorista. O grupo, nacido nos anos 70, xa tiña un historial de asaltos, secuestros e atentados. En Vigo, aquela mañá deixou unha das súas pegadas máis brutais. A investigación reconstruíu unha preparación longa. Algúns membros do comando alugaran un piso na rúa Romil con documentación falsa e estudaran a ruta do furgón durante meses. O vehículo escollido era un blindado que facía periodicamente o traslado de fondos. Segundo a sentenza, non tiña inhibidores, un detalle que os atacantes aproveitaron para colocar as cargas. Na rúa quedaron veciños sobresaltados, transeúntes feridos pola onda expansiva e unha cidade enteira mirando para unha escena impropia dunha mañá ordinaria. As ambulancias, a policía e os artificieiros chegaron á xiña. Houbo que desactivar material que non explotara e asegurar unha zona cuberta de cristais e restos metálicos. O nome de Vigo quedou unido a unha expresión dura, a masacre de Vigo. Non era unha frase xornalística máis, senón a forma de lembrar 2 asasinatos e unha cidade ferida. A captura dos responsables non foi inmediata. Fernando caeu en París no outono do ano 2000, e outros membros foron detidos de maneira escalonada nos anos seguintes. O xuízo chegou en 2010, case 10 anos despois. Na Audiencia Nacional revisáronse probas, declaracións e a propia dinámica dun ataque que deixara feridas profundas. A sentenza condenou a 5 membros do Grapo a penas de entre 135 e 144 anos de cárcere. Os delitos incluían roubo con intimidación, asasinato terrorista, lesións, estragos e tenza de explosivos. Tamén se fixaron indemnizacións para as familias de Gonzalo e Jesús. A investigación sinalou probas materiais, sangue, pegadas e anotacións manuscritas vinculadas ás bombas Lapa que o comando deixou atrás na súa fuxida. Mais por riba da linguaxe xudicial quedan as vidas truncadas. Gonzalo e Jesús saíron traballar aquela mañá sen saber que a súa ruta se convertería nunha emboscada. Tamén queda a memoria de Manuel, que sobreviviu ao ataque, e a das persoas que presenciaron unha violencia que chegou sen aviso ao corazón da cidade. Aquel 8 de maio non foi só a historia dun atraco errado. Foi a demostración de como o terrorismo pode converter un traslado de diñeiro nunha traxedia colectiva.
20 anos despois, e tamén 25 anos despois, Vigo segue lembrando aquela mañá con dor, respecto e unha pregunta imposible de pechar: por que tanta violencia? Este relato non busca engrandecer os autores nin repetir os seus apelidos. Busca lembrar os feitos, explicar o contexto e poñer no centro as vítimas. Na carretera provincial quedou unha imaxe difícil de esquecer: un blindado amarelo, unha rúa en silencio despois dos disparos e unha cidade obrigada a mirar a súa propia ferida. Hoxe, contar aquela historia é tamén un acto de memoria. Porque detrás das datas, das sentenzas e das fotografías, houbo persoas, familias e unha cidade que non esquece.